Durante toda a noite tamén esta mañá efectivos do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro continuaban coas labores de enfriamento perimetral na zona afectada polas lapas para evitar que o lume puidera reavivarse. Uns traballos que continuarán aínda uns días. Facendo tarefas de prevención, de vixilancia da zona da fábrica para evitar que debido á cantidad de combustible que todavía hai dentro todavía, pois vai haber pequenos conatos de incendio na mesma, simplemente por tarefas de precaución que nos teremos todavía para uns días. Unha empresa grande como Congealsa, da que depende da que traballa moita xente, pois é totalmente diferente a outro tipo de intervencións, entre comillas, máis pequenos habituais. Parte do persoal, aquel que non realizaba as súas funcións nas zonas afectadas, como é o caso das oficinas ou as zonas de almacén e produción, están hoxe traballando xa con certa normalidade. 2 días despois de producirse o tráxico incendio que arrasou parte das instalacións aquí no Bodión, Gealsa trata de recuperar en certa medida a súa normalidade. A través dun comunicado, a dirección da empresa agradecía a todas as autoridades o apoio brindado, en especial ás forzas e corpos de emerxencia, que de forma áxil e eficaz foron quen de facer fronte ao lume e evitar que a fábrica quedase totalmente calcinada. Dende Gealsa afirman que seguirán cumprindo cos seus compromisos con clientes e consumidores, xa que todos os seus centros de produción permanecen a pleno rendemento, poñendo xa en marcha as accións necesarias para superar esta situación, da que aseguran sairán máis fortes. No comunicado din marcarse como obxectivo a reincorporación o antes posible da parte do cadro de persoal que por razóns obvias deberá pausar temporalmente o seu traballo.